Intervirán os 4 presidentes provinciais en representación dos afiliados das 4 provincias, para manifestarlle eso, simplemente que estamos todos con el, que valoramos moitísimo o seu traballo nestes 4 anos e que vamos a facer todo o posible para que o día 21 de outubro volva a ser reelexido presidente da Xunta. Creo que isto é un claro contraste co que estamos vendo no Partido Socialista, onde o propio candidato a presidente da Xunta queda quinto nas eleccións internas da súa provincia, un claro contraste co que estamos vendo no BNG, os partidos que saliron ao partido BNG, unha perda importante de militantes no BNG, agora negociacións entre outros partidos que ao fin están extindidos do BNG, ao final discusión sobre o liderazgo dos candidatos postas en cuestión polos propios militantes clarísimas, especialmente no caso do Partido Socialista. O lema que vostedes ven aquí detrás, Galicia por riba de todo, creo que expresa un pouco tamén eso. Ao final, desde logo, a nos o que nos importa é Galicia, incluso por encima de calquer interese político. Este é un acto dun partido político, pero ao final, nuns momentos como este, que queremos tamén decirlle a Alberto Núñez Feijóo que recoñecemos o seu traballo nese momento tan difícil, recoñecemos o seu traballo poñendo a Galicia por encima de calquer outra consideración e recoñecemos que gracias ao seu traballo ao frente da Xunta de Galicia e como presidente do Partido Popular de Galicia, Galicia ahora se atopa nunha mellor situación que a maioría das comunidades autónomas. Galicia ten unha solvencia que non teñen evidentemente as outras comunidades autónomas e polo tanto eso parte de facer un traballo obxectivo e de pensar que Galicia ten que estar por enriba de calquer outro condicionante e eso os votantes que estén conscientes esa posibilidade, a cidadanía galega en xeral, ten que ter claro que esa coalición supón primeiro o señor Beiras de vicepresidente da Xunta, volver a que se establezca, non volver, que forme parte do goberno un partido comunista e que ao final este na mesma coalición os que se foron do bloque porque pensaban que era radical de máis e os que se foron do bloque porque pensaban que era radical de menos.